Cambados e Ribadumia comparten dende agora unha nova senda que une as localidades co Parque Empresarial do Salnés. A actuación de pouco máis dun quilómetro executouse na beiravía da PO 300. Ten un uso compartido entre peóns e ciclistas. Unha senda útil porque comunica núcleos de poboación con equipamentos, unha senda sostible porque é unha senda integrada dentro do territorio, unha senda máis humana e unha senda segura, pensando fundamentalmente nos usuarios vulnerables, os peóns e, sobre todo, pois os ciclistas que podan utilizar esta senda. A actuación tivo un custo de 300.000 euros e márcase no plan de sendas que impulsa a Xunta. Precisamente o seu aveiro construirase en Vilanova un novo itinerario na contorna da Ponte da Illa e en Tarrío. Neste caso, o investimento roldará os 2 millóns de euros. Acabamos de licitar o pasado mes de novembro unha nova senda tamén en Vilanova da Arousa, son 2 millóns de euros desa senda en 2 estradas e que nestes días pois xa iniciamos o proceso expropiatorio. A Xunta tamén traballa nestes intres no reforzo da seguridade viaria coa eliminación dun treito de concentración de accidentes na estrada que vai de Cambados a Vilanova. O que sí que terá que agardar polo de agora será o desdobramento da vía rápida entre Sanxenxo e Lanzada e a construción da autovía entre Vilagarcía e Pontevedra. Que máis lle gustaría conselleira que facer todas as obras, pero hai que ir facendo e ir traballando sobre todas as actuacións que están na planificación, están nas previsións, pero certo hai que ir avanzando nos proxectos técnicos. En canto teñamos algunha novedade, dende logo que o trasladaremos. Está na planificación, pero non lle podo adiantar máis agora mesmo. Ambas infraestructuras son bellas demandas da comarca do Salnés. A autovía coa capital da provincia permitiría a conexión directa coa cidade a través dunha vía de altas prestacións sen necesidade de pagar peaxes. O desdobramento da vía rápida pola súa banda poría coutos interminables atascos que se xeran entre a Vilameca e Sanxenxo no verán coa chegada masiva de turistas á zona.